arranxa todo na casa ou dos que non cambia ningunha bombilla. O 70% das persoas non se atreven a facer ningunha chapuza. E os mañosos teñen cada vez máis traballo. O prezo de ser un zoupón. Hoxe, no termómetro. Unha 16 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro e imos a coñecer xa a Juan. Juan é o que se coñece como un maños, un home para todo, que o mesmo che arranxa unha fiestra, que che cambia a placa da cociña, en fin, que nun momento no que cada vez sabemos facer menos cousas, pois Juan Alba non para, non? É que é o que ten valer para todo, compañeiros. Juan, hoxe tocou fontanería, non? Tocou fontanería, sí. Toca cambiar ahora unha columna de ducha, que a anterior estaba perdendo auga e non tiña recambio para iso. Neste caso tocou fontanería, pero cal é o servicio, a avería que vos demandan nas casas? Nas casas, polo xeral, podemos falar de fontanería e electricidade, e dentro desas dúas, as máis habituais solen ser no tema de fontanería, fugas de auga, como é o caso que nos ocupa, ou no tema de electricidade, pois sobre todo tema de iluminación e despois problemas co temas eléctricos, non? Cos temas dos cuadros, sobre todo que baixanos a luz, non sabemos por que entre outras cousas que tamén veñen afectados polos electrodomésticos e estas cousiñas. Dicía eu antes que tiñas moito traballo, claro, na casa cada vez non sei se que somos máis preguiceiros ou é que non nos atrevemos a facer este tipo de reparacións. Sí que é verdade que cada vez un pouquiño menos a xente se dá a facer este tipo de reparacións, pero penso que pode ser porque cada día hai máis tecnoloxía ou simplemente desconocemento, non? Antes aventurábamos un pouquiño máis a facer este tipo de cousas e agora xa o deixamos un pouco plano profesional. Claro, é que todos na casa, supoño que temos esa caixa de ferramentas e pensamos que con eso podemos arranxar calqueira cousa e despois levamos sorpresas. Sí, a verdade é que na casa solemos ter o xustiño para facer este tipo de reparacións de bricolaxe e bueno, tamén nos limita un pouquiño a hora de facer ese tipo de reparacións, non? Claro, porque o problema é que igual o que estabas a facer ti, non? Atopamos, dicíasme antes, ese cuadro eléctrico detrás ou esa tubería e despois vai ser pior o remedio que a enfermidade, dices, non? Sí, hai veces que por desconocemento poñémonos a facer calquer tipo de traballo sin conocer moi ben como son os métodos, non? E os procesos a ter en conta e ao final, do que ven sendo un simple cambio de, neste caso, dun grifo, podemos facer un taladro equivocado e acabar picando unha tubería. E iso, ao final, o que nos vai repercutir é que seguramente teñamos que romper unha parede para poder facer a reparación. Non sei se algunha vez che ocorreu un traballo mal feito na casa dos teus clientes e, claro, despois ti tes traballo de máis. Sí, a ver, nese caso teño que dicir que unha pequena parte dos ingresos da empresa provén dese ámbito. Por desgracia, pos propios usuarios, sempre lle remarcamos que estas cousas son boas para facer por parte deles, que a poden facer perfectamente o que ven sendo bricolaxe que tañamos a man, pero no caso de facelo, sempre facelo con seguridade, ante todo para non marcarnos, e con conocimiento de causa, porque ao final o que podemos facer é meternos nunha avería moito máis grande e moito máis costosa. Pois, compañeiros, aí tedes, moitas gracias, Juan, o consello de Juan, do Manitas, e xa sabedes contar con profesionales como eles, porque despois levámonos sorpresas innecesarias. Claro, chamalo antes de liala, non? Na casa, pero claro, Bernardo, se facemos contas, canto nos custa non saber de nada? Pois que sexan máis torpes toca pagar as reparacións, efectivamente. Por exemplo, se soubesen de sastrería, aforrarían os 6 euros por collelo baixo dunha saia ou dun pantalón, 20 euros se é dobre se baixo, ou os 5 euros que se poden chegar a cobrar pois por coser mesmamente un botón. Os coñecementos en fontanería tamén nos poderían aforrar moito carto, ata 50 euros por reparar unha fuga ou a arandela dunha válvula ou 150 se temos que chamar a un profesional para desatascar, por exemplo, o inodoro. E que medín das reparacións eléctricas? Por substituir un enchufe ou un interruptor, a tarifa de 40 euros por hora poderíamos tela aforrado de facelo nós, claro. E se nos rompe unha peza dun moble ou se nos descolga unha porta, o prezo dos materiais, sí, é asequible, dos parafusos, das bisagras, pero se temos que chamar o carpinteiro,
pois cobrará a súa tarifa, o mesmo que cambiar o cristal da ventá. Podemos mercar o material e colocalo nós ou pagar a man de obra de entre 40 e 80 euros. Conclusión. Sería moito mellor saber pintar, saber arranxar unha tostadora ou saber montar mobles suecos para que non nos cobren 90 euros, pero non se pode ter todo. Hai quen se apaña, pero moitos galegos recoñecemos, así nos lo contan na rúa, que se o arranxamos nós pode quedar daquela maneira. Eres ti moi manitas? Pois non é unha das miñas especialidades. Prefiro que fagan outros que saben máis. No, en absoluto. Solo hacía palés, pintaba palés, pero vamos, manitas no. A lo que te refieres, no. Hombre, algunas veces sí. Que arregla vostede? Que arranxa vostede? Hombre, yo soy solo en casa y tengo que resolverme todas mis cosas. Me valgo yo, gracias a Dios, de momento. O bricolage gústame, a pintura, facer pois dibuxos pa parede ou así. Cando se estropea algo, que fas? Intento arreglalo, pero daquela maneira. Cando se me estropea, por exemplo, que son cousas como unha lavadora, algo de motor, pois iso teño que ir a un sitio, a algo de que me reparen. Cando tes que arranxar un grifo que perde auga, eso... Nada, ya llama al fontanero, lo cierro y llama al fontanero. Para cambiar unha bombilla, por exemplo, sí que sabes, ou... Sí, se non está nun sitio moi complicado de vida ou morte, sí, podemos tentalo, sí. Pensas ti que somos menos manitas que antes? Sí, cada vez menos. Hombre, yo pienso que las mujeres de antes trabajaban más, lavaban a mano. A mellor polo tema tecnolóxico, pois quizás se van perdendo máis habilidades manuais, non? Claro, é que non vos pasou isto, Inma, de que, claro, dis, vale, te aventuras por non ter que chamar a un Juan como que coñecemos antes. A min nunca me pasou. É peor o pasou. remedio que a enfermidade. Alguén lle pasou desta mesa? Algún percance doméstico? No. Porque eu non me meto, quero dicir, eu acabo de darme conta de que lle debo ao meu pai moitísimos cartos. É dicir, eu teño unha liña directa, a liña vermella, de que cada vez que se estraga algo, papá, de sorte entón de ter un mañoso na familia. Exacto. Sí. Entón eu debolle moitísimos cartos. É verdade que unha vez liouna, isto sí que pasou, porque marcou por onde iban as tuberías, pero despois non se acordaba se onde marcara era onde estaba ou onde non estaba. E el, que é bastante de turrar pa diante, dixo pa diante, inundouse a casa. Claro, é que pode ser tentador dicir, Gloria, va, pois atrévome aquí a cambiar a villa, arranxar algo e alías, claro. En defensa do pai de Inma, hai constructores con moi mala uva, que se cambian o sitio da tubería. Cuidado, habería que investigar. Hombre, a ver, eu creo que hai que saber facer 4 cousas, máis que nada, ás veces, por operatividade, xa por non aforrar cartos, sino por exemplo, de coller un baixo, que a min dame moita rabia, e dicir, pois claro, se tivera aprendido cando a miña nai quería ensinarme, non? Pois igual agora forraba 5 euros, como lo explicou Bernardo. Pepo, que nos ensinas? O baixo collido por min. Claro, pois mira. Por que? Porque eu fun a mili. A ver, claro. Eu fun a mili, teño que facer esas cousas. Eu teño certa maña para algunhas cousas, pero o que me dá pereza, dame preguiza un pouco é ser intrusista. Se hai profesionais para as cousas, pois chamas a un profesional, e punto. Que ademais agora, os seguros do fogar, a imensa maioría incluen un servizo de Juan. E pouca xente o sabe isto, Hai moita xente que non o sabe, desde aquí un pouquiño de cultura que imos espallar por Galicia adiante. Chamade, mirades as vosas pólizas de seguro do fogar e incluen o servizo dun mañoso tipo Juan, porque é o mellor para poñer unha lámpada para cambiar unha cortina do baño. Exactamente. Sí, cousas pequenas. Pepo, non sei se estás inspirado para facer enfiada, teño que ir agora con Xiana e as Antoniñas, pero que me pido corpo, non? É un atraco. 25 ainda non fixo. Enfiada da primavera. Sí, bueno, primeiro quería facer unha cousa. Que? Hoxe trouxe unha camiseta dun equipo galego do COP, unha camiseta mítica, e quería mandar os meus parabéns ao equipo do Uni de Ferrol de baloncesto que onte perderon aí na final, pero polos pelos, pero hai un partido de volta que hai que remontar 3 puntos nada máis, imos a por elas. A por elas. E despois, enfiada de hoxe, claro que si, primeiro que vou propoñer, os xabarís de Sober, hai que meterlos no testamento de Xosé Antón, para que alguén quede ao cargo deles
como mascota, despois hai que cuidalos. Se lle sobran cartos que o gasten en calquera cousa, menos en bebidas enerxéticas, porque a xente que bebe cousas desas, volvese tola. E sabes o que fai? Empeza a facer carreiras ilegais cos coches tuneados. Non fagades iso, os coches tuneados que non sabedes que facer con eles. Metedos nun contenedor, aproveitando que se están recolocando agora no porto de Vigo, e arrancando de aquí, que non temos falta deles. Veña, Bravo, Pepo, non te vayas moi lonxe que ven agora Xiana Albor a falarnos das andoriñas. Seguro que escoitaron, bueno, cantos refráns hai, por exemplo, ese de cando ven andoriña e que xa non hai neve na viña. En fin, son un indicador de que ven xa primavera, o bo tempo despois dese longo período de migración. E, por certo, son aves que están